Bos días a todos los telespectadores de V Televisión e benvidos a Liga Galega de Traíñas, que hoxe fai a súa parada na Ría de Vigo, onde se disputa a 28ª Bandeira Concello de Moaña. E falar de Moaña significa para moitos falar da capital do Remo Galego, por resultados, por afección e tamén por trayectoria. Un pobo que, como saben, vive nunha rivalidade histórica entre os clubes de Tirán e Meira, os mellores este ano en competición xunto a Negrove, e que os acolle, como dicimos, a 13ª proba puntuable para a Liga Galega. Antes, ven de rematar Arestora a 5ª proba puntuable, a última derradeira Liga Galega de Traíñas para veteranos. E venceu Samer Tolameu de Meira, que tamén se eleva a clasificación xeral. Vencedor, polo tanto, desta Liga de Veteranos, a embarcación local, hoxe aquí, é Samer Tolameu de Meira. Hoxe Tirán foi segundo, mesmo posto que ocupa na clasificación xeral final. Terceiro, Chapela. E cuarto, os veteranos de Bueu. E para coñecer un pouco mellor este concello, como se vive nel o Remo, amosámoslles o seguinte vídeo no que falamos co alcalde Xoán Manuel Millán. Presumimos, se nos permiten, Boiro, Rianxo e Obrode, pois presumimos de sermos a capital do Remo en Galiza, e ter dos equipos de dos equipos máis que non leva a partido de razón, en todo o contrario, a que cada vez se nos contemos todos máis sobre este deporte que ten un atractivo para todos os equipos. Aparte, nestes últimos, nas últimas tempadas tamén asistimos ao despertar do Remo feminino, onde no ano as meras que os concedió presentando un papel moi destacado. Con permiso de Cabo de Cruz, con permiso de Andorra, con permiso de Chapela, pues poden estar seguros que o vamos por descontado. Aí quedaban as verbas do alcalde de Moaña, Xoán Manuel Millán, como ven, portando xa na súa traíña Samer Tolameu de Meira a bandeira Concello de Moaña da Liga de Veteranos. Como dicimos, gañou Meira, segundo foi Tirán, terceiros os veteranos de Chapela e cuartos os de Bueu. Esta Liga de Veteranos debe de rematar coa victoria final de Meira, unha liga que constou de 5 derrotas, 3 disputadas aquí en Moaña, incluída de hoxe unha Chapela e outra en Bueu. Nos poñémonos xa en materia repasando primeiramente a posición onte na bandeira Concello de Rianxo. Foi unha regata xa de sorpresas. Venceu a Negrove, algo que podía entrar dentro do previsto, pero é que Meira caeu ata o 5º posto, cadendo así o liderato da liga. Entre medias as sorpresas das que nos falaban. Segundo foi Cabo, confirmado sobre o momento, de forma de a terceira tanda colaronse dúas embarcacións. Meira, que foi terceira, e Perillo, que foi cuarta. As notas negativas deron a Náutico, que caeu ata o 6º lugar, e Chapela, que foi 7º. A destacar tamén foi o 8º posto de Coruxo, que continua a sorprender, e a caída en picado de Ares, que foi 15ª. Así as cousas, a xeral preséntase deste xeito: a Negrove Interrías, novo líder da competición, con 190 puntos, 4 máis que Samer Tolameu de Meira, xa ven aí en pantalla, 136, máis longe queda esa Chapela, 171, ollo porque Cabo de Cruz sube o 4º lugar, desbancando dese posto a Náutico de Vigo, que se queda en 5ª posición. Meca 6º, Vila Xoán 7º, onte foi de campeón, Vila Garcians, Perillo 8º,
acaban a noveno Ares, décimo como dice Novero, Baleira, Coruso, Esteirana, Vila de Cangas, 47, Puebla, 38, Rianxo, 22, Mandona, octavo puesto de Becha Cancelas, ahora ese décimo séptimo puesto ocupado a embarcación coruñesa das Subias. E antes do comezo da primeira quenda, permítanles que lles presente o noso convidado, nos sentimos a televisión. Oxe, como sempre, nos acompaña Anxo Vidal, bons días. Bueno, hoxe, campo de regatas diferente o resto. Refírome sobre todo porque hai catro carreiros. Cambia a confección das tandas, sobre todo. Sí, cambia a confección das tandas. Supoño que o motivo de Meira para optar por catro balizas en vez de cinco sería que a quinta, se o vento fora un pouquiño do sur, podría verse bastante desfavorecido e remar en... non en igualdade de condicións, entón supoño que votarían por eso por catro balizas solamente. Pois, como xa dicimos, cambia isto un pouquiño. Como se organiza normalmente, como se desenvolve a competición, porque hoxe haberá cinco quendas. Puebla, Rianxo e as Subias sairán na primeira, como é de costume. Seguidamente, dous minutos despois, fará a súa saída outras tres embarcacións, neste caso Coruso, Esteirana e Vila de Cangas. E dous minutos despois, outras tres, que serán a Cabana de Ferrol, Os da Guarda, Robaleira e Ares. Despois, na cuarta quenda, sairán do quinto e oitavo posto Náutico de Vigo, Mecos, Perillo e Vilaxoán. E na última, na quenda de honra, hoxe estarán tan só catro traíñas, que serán as catro mellores da clasificación. Será el Cabo da Cruz, Chapela, Amegrove e Samertolameu de Meira. Estupenda mañá que fai hoxe aquí en Moaña, en torno aos 23-24 grados, ceos completamente despesados, un campo de regatas mar bastante calmadillo, no, prácticamente non se provento. Aparte, un campo de regatas onde ahora mismo o mar está totalmente plano, ese ningún vento, tamén é un campo de regatas emblemático, non? Aquí un campo da ACT, un campo da, como comentabas ti na presentación, da capital do remo, donde Meira, un dos grandes de Galicia, pois está na casa e vai a querer demostrar hoxe que o de onte foi solamente un día malo e que aínda van a ter tempo para loitar por a liga. Entón eu penso que hoxe dase todo para que poidamos ver unha gran regata. Onte que, bueno, ti que estiveste ali como organizador da regata, o que correspondía ao club de Remo Rianxo, onte desfavoreceu, digamos, vironse un poquinho perxudicados os da derradeira quenda polo vento que se levantou a última hora, non? Demóstrase que no remo pode pasar de todo, non? Que as inclemencias meteorolóxicas, o vento neste caso, que foi a máis, pois permiteu que hasta a última virada non souberamos se o mellor Mecos, incluso desde a penúltima tanda, puidera ganar a bandeira, non? A verdad que o máximo perxudicado foi Meira, que quedando terceiro na súa tanda, como se colou por diante Perillo e máis Mecos desde a penúltima tanda, e isto que pon é a liga pois máis interesante que nunca. Máis interesante que nunca, efectivamente, porque hoxe Meira é aquí, como ben dicía Anxo, anfitrión, terá tentar recuperar esos 4 puntos que onte perdeu con respecto a traíña de Amegrove Interrías, que é a nova líder da competición. Cando a primeira quenda xa está en marcha, Puebla, que está actuando polo carreiro número 1, polo 2 a traíña de Rianxo, e polo 3 está Baleiro, e polo 4 está a traíña de As Subias. Sí, pouco xa ves a salir a segunda tanda. Sabemos que hoxe as tandas son tres tandas corridos en vez de dúas, como ven sendo habitual. En esta primeira tanda, bueno, pois a ver si Rianxo xe lle volve a andar cerca a Puebla como anduvo antes. Chegamos a un segundo de Puebla, deixamos bastante distanciados a Xubias. Esperemos que se confirme a boa regata de onte e Rianxo pois poida meter a proa a Puebla. Décimo cuarto onte Rianxo, na bandeira na que foi anfitriona, e décimo sexta as Subias. Esas son as dúas últimas clasificadas na xeral desta Liga Galega, o 17ª Vila de Cangas, descalificada. Sí, descalificada por deixar a boia de entrada por estribor en lugar de por rubor. Iban unha loita apaixonada con Esteiro, que non se vía quen podía entrar hasta a última palabra.
Ao final entrou Esteiro, ainda por riba o patrón cegouse un pouquiño, en vez de deixar a boia por babor, deixou una por estribor, e ainda por riba de entrar por, riba, por detrás de Esteiro, pois viron como os descalificaron. A descalificación de Vila de Cangas, que onte matou nese derradeiro posto. De todas formas, curioso, non? Vila de Cangas onte foi o mellor tempo de todas as tandas, de todas, insisto, no primeiro longo. Fixo, creo que 5:15 no primeiro longo, o que supuxo o mellor tempo incluso que a que se queda última tanda. Eso supón que vexamos como o que moito que influe o vento, non? Podemos comprobar na así que un equipo de Vila de Cangas na mitad de tabla para baixo que faga mellor tempo que incluso que os gallitos a Megrove e Meira, pois vemos como a importancia que tuvo ante o vento, non? Si, 5:14 marcou Vila de Cangas onte, e o segundo mellor foi Esteirana dende a segunda quenda con 5:18. E para buscar os de arriba xa, pues, temos que ver que, bueno, Mecos marcou 5:23 igual que Perillo, e da primeira que no mellor foi a Megrove Interrías con 5:25, é dicir, 11 segundos peor que Vila de Cangas, que precisamente está xa remando na segunda quenda, que acaba de tomar a saída con 3 embarcacións. Os vigueses de Coruxo polo carreiro número 2, Esteirana que actúa no carreiro central no 3, e Vila de Cangas, como dicimos, no carreiro número 4. Creo que o Xecuruxo tamén quererá confirmar a boa actuación que tuvo onte. Esteiro tamén fixo unha moi boa regata, ao marxe tamén de que o vento, como comentábamos antes, de axudara, pois eu sinto que moi ben, e vinos finos, e vinos que son que van a máquina de Vila de Cangas. Tamén fixo un gran regatón, como comentábamos, tuvo a desgracia de quedar eliminada, de descalificada por deixar a boia por escribor, pero comentábamos Coruxo e Esteiro, pois estamos ofrecendo nesta tanda unha loita moi fermosa. Pois sí, a verdade é que Coruxo, sobre todo, está a pasar un grandísimo momento, porque non foi simplemente o oitavo posto de onte, xa o temos comentado, que dende a regata de Vigo, na que actuaban como anfitrións, que remataron novenos, por iso de estar, pois, viendo a súa afección un poquinho máis motivados. O afecto o psicolóxico, comentábamos que ao fin e ao cabo penso que non para nada é efecto psicolóxico. É un club que ten claro como se fan as cousas. O ano pasado o Rianxo estaba peleando con eles para eludir a última posición da liga. Este ano, pois, xa vemos, xa subiron 5 postos, están aí de vez en cada dando sorpresas, non? Eu creo que eles o proxecto teñen o claro. Castelao penso que é un bo adestrador, ten as cousas moi claras, sabe como teñen que traballar, supoño que espero que teñan a paciencia, pois, para nestas próximas temporadas ir a máis, e que isto non se convirta solamente nun espillismo dun lugar. Noveno que foi Coruxo en Vigo, décimo na primeira xornada do Teresa Herrera, noveno na segunda xornada do Teresa Herrera, e onte que foron oitavos, que significa o seu mellor posto en todas as regatas, que de momento as 12 que se teñen disputados, hoxe, como dicimos, é a 13ª. Esa boa trayectoria, pois, serviu a Coruxo para subir un posto máis na clasificación xeral, duodécima con 78 puntos, adiantando onte a Esteirana, que queda 13ª a un punto con 77. Está a terceira quenda, como xe dicimos, a terceira lanzada, xa en marcha, a Cabana de Ferrol, que actúa polo carreiro número 1, pola parte inferior das súas pantallas. Polo 2 está a Traiña de Robaleira, e polo 4 Santa Olalla de Lubre, a Traiña de Ares. Eu penso que 3 tantas corridas son demasiado. A verdade é que non é unha rica, moito menos. Isto debemos pensar, debemos levar a reflexionar na necesidade, ao mellor, de que con 17 traiñas montar unha Liga B, non? Que haxa ascensos, descensos, donde o nivel este igualado, donde estes equipos que están competindo ahora, estes 9 equipos, por exemplo, que están competindo ahora, en vez de estar loitando, pois, pola posición, como a quen di, ou casi fixo, do 10º ou 17º, ou do 9º ou 17º, que están loitando, pois, por gañar bandeiras, por subir. Despois os clubs como a Vila Xoán, Perillo, que están aí na 7ª ou 8ª posición, pois que estean loitando, pois, por non descender, non? E que despois haxa un play-off, darlle outra emoción á liga. A verdade que este ano, pois, a última hora anotáronse, inscribíronse de moitos clubs. É bom para o remo galego, que potencia o remo, o espectáculo tamén de beneficio, pero por outro lado, pois, a hora de televisala, pois que ten uns pequenos cambios.
con el nivel deportivo igual. Penso que esto, montar una segunda división do remo galego, que levaría, beneficiaría o remo, e ajudaría que en vez de 17 clubs para o ano fosen 20. Entón, eso pido unha reflexión por parte de todos, por parte da Liga, por parte da Federación, clubs e demais, e mirar a posibilidade de facelo. Estamos falando tamén que en outras ligas do Cantábrico, pois torna a 10, 12, sempre 10, 12 clubes. Exactamente, non? O País Vasco ten a ACT, onde participa Cantabria, País Vasco e Galicia, dispoñen lá o que é Cantabria e País Vasco, teñen a RC1 e a RC2. Con sistemas de playoff, de ascenso, de descenso e de... máis igualdade, non? Tantas diferencias entre os diferentes clubes que están na mesma liga. Volvíamos como viraban, coido que os participantes na segunda quenda, nesa primeira hacia Boga, Coruña por diante, Esteirán en segundo lugar e Vila de Cangas en terceira posición. Temos aos tempos oficiais confirmados da primeira quenda, na que Puebla marca o mellor tempo con 5.06, Rianxo por detrás 5.12, 6 segundos peor que a Puebla, pero por diante do seu rival Axubias, que marca 5.14, 2 segundos mellor Rianxo na primeira hacia Boga con respecto a Xubias, pero Puebla marcando o mellor tempo 5.06. Eu aquí que vexo na primeira tanda que a todas as tripulacións son tripulacións moi xoven, tanto Xubias, Rianxo e Puebla. Que pasa? Que a balanza declínase a favor da Puebla, eu penso, por a veteranía que leva a bordo. Leva 3-4 homes veteranos, incluso algún que remou a CT, que son nos momentos delicados, incluso de regata, me refiro, incluso pola semana tamén, nos adestramentos, pois ese grado de veteranía axuda que o club e que o equipo pois tiren do equipo cando o equipo necesita, non? Esa mezcla de veteranía e xuventude está lle resultando, creo que está sendo clave está definitiva pois, antes, para que a Puebla que este levando casi toda a primeira posición en todas as regatas da primeira tanda, non? Xubias e Rianxo son equipos máis novos, equipos menos veteranos, a xente de maior edade leva pouco remando. Por exemplo, en Rianxo hai varios remeiros de 30 anos, pero que é o segundo ano que están remando, non? Cando na Puebla, por exemplo, ten varios remeiros de máis de 30 anos, pero xa cunha experiencia amplia, dilatada. Neses momentos, pois, delicados, permitelle que enseñarlle a proa ao resto dos equipos. A embarcación da Puebla, patroneada por Aitor Imaz, adestrada por Daniel Vázquez, presidente do Club de Remo da Puebla, Andrés Fernández, este ano un club que conta con 19 remeiros. Pero Andrés e Dani, como comentabas ti, tanto presidente como adestrador, son remeiros de máis de 40 anos, unha experiencia dilatada, prestada, Dani incluso con unha Cabo, quero dicir, esa experiencia vale moito a hora de motivar a estes remeiros xóvenes que ten moitos chavales juveniles e moitos chavales pois, de primeiro ano, non? Esa experiencia é fundamental, axuda a tirar deles cando cousas están delicadas, Rianxo e Xubias, pois non conta con ese pois con esa, como che diría eu, con esa posibilidade, non? Víamos agora precisamente como viraban as embarcacións da terceira quenda, acaban un poquinho por diante de Robaleira e Ares, que entraban prácticamente igualadas nesa primeira hacia Boga. E momento xa no que están facendo entrada en metade de regata na segunda hacia Boga, as embarcacións da primeira quenda, Puebla que continúa por diante, Rianxo que vai entrar en segundo lugar, Ares está efectuando xa esa virada. Se ve ya que Puebla un poquillo más por diante aumentó a su avantaje con respecto a Rianxo y Rianxo piso propio con Axubias, que continúa en tercero lugar saliendo ya de esta segunda hacia Boga, metade de regata para las tres embarcaciones da primeira quenda. Confirmamos xa os tempos na primeira hacia Boga, da segunda quenda, na que o mellor foi Coruxo con 4.52, Esteirana 4.55, Vila de Cangas 5 minutos perdendo 8 segundos Vila de Cangas con Coruxo e 5 con Esteirana. Pero todos marcan mellor tempos que os da primeira tanda, non? Marcando, mellorando sempre os mellores tempos, pero estos da segunda quenda mellorando incluso os tempos dos da terceira, porque os temos xa. O mellor foi a Cabana de Ferrol, que fixo 4.59, Robaleira fixo 5 minutos, Ares 5.01. Todos aí metidos nun pano
pero bueno, os 4.59 da Cabana, que son peores que os 4.52 e os 4.55 que marcaron Coruso e Esteirana dende a segunda quenda. As dous copas de Puebla, vémonos aquí na imaxe, dos veteranos, con Dani de segundo de estribor, John Cayu de sexto de babor, Balán de cinco de babor tamén, e Andrés na proa de Piqueiro. Pois son que comentábamos antes, tíos veteranos, tíos que o resto da tripulación, que vemos que son caras de rapaces xóvenes, pois axudan moito. Si tenen, como dicías, ti un grupo de xente inexperta, levan un, dous anos remando, a maioría foron os juvenis que competían a traer moitana, como dicimos, se xuntan juvenis facendo xa de regata os confirma as traiñas da segunda quenda, sí, confirmase que Coruso vai por diante e casi Vila de Cangas non colle boia ao final, sí. Vemos que o patrón rectificou a tempo Melo Piqueiro, pero nada, vemos aí a Coruso que comentábamos antes, non é casualidade, están fortes, van a máis, están facendo un bo traballo e bueno, parece que se van a levar esta tanda, non? Esteiro un pouquiño máis retrasada e Vila de Cangas, pois creo que hoxe teñen cambio de patrón, que tiña un compromiso o patrón que remou onte, e hoxe teñen cambio de patrón. Pois efectivamente, Coruso por diante, hai metade de regata nesta segunda quenda, e como lles comentábamos antes, marcando o mellor tempo das nove traíllas que xa están en competición, Coruso marcando o mellor tempo na primeira Ciaboga, mellorando incluso os tempos da Cabana, de Robaleira de Ares, que saíron na terceira quenda. A verdad que o seu tempo está magnífico, non sabemos se vai a pasar como onte, que o vento vai ir a máis, e ao final poida ser un factor clave no desenlace da prova. Parece ser que non, parece ser que se vai a aguantar así toda a mañán, e ojalá sea polo ben do espectáculo, por facer o máis igual de condicións para todos ao desenvolvemento da regata, non? Observando agora nese plano cenital, coido que é a traíña da Cabana chegando xa a segunda virada, as traíñas nesta terceira quenda. Ares por fora, Robaleira no medio e Cabana por terra. Pois achegándose xa a Cabana, Robaleira e Ares a segunda virada. A Cabana que fora o que mellor tempo marcara na primeira Ciaboga. A Cabana que está sendo un equipo moi regular no que en todo o que vai de temporada. Non está brillando grandes actuacións, pero tampouco é difícil que baixe dese un décimo, noveno, décimo sempre. Décimo posto. Eles sabían, vímolo nun vídeo que puxemos a semana pasada. Bueno, les comentaban xa a comezo de temporada que contaban con ser un dos conxuntos máis regulares este ano, e os resultados así o din, porque sempre está movéndose entre o noveno e un décimo posto. Onte fixeron a súa peor regata de todas e finalizaron no décimo segundo lugar. A Cabana que efectivamente entra por diante, Robaleira e Ares que continúan a par, prácticamente igualadas. E agora, antes de adentrarnos na parte final destas tres quendas, no noso compromiso por achegarles a realidade de todos os clubes que actúan nesta liga, hoxe viaxamos ata Ría de Arousa para coñecer máis de preto o Club de Remo da Puebla. Club de Remo que foi fundado no ano 79 por un grupo de xente aficionado ao remo, e a colaboración xa dende un primeiro momento da Fundación Pedro Garrido Maza e moi especialmente da Condesa de Fenosa, que donou os cartos para mercar a primeira embarcación. Un agradecemento desde aquel momento, esa primeira embarcación chamouse Carmela. A afición a pobre remo é moi limitada, e aquí levamos un grupiño reducido de xente moitos anos, cada dedicación que lle podemos ter, e os éxitos e as cousas salen a base de dedicación. Se somos poucos, unha dedicación limitada, aguantamos, porque temos moitísima ilusión, porque é a nosa vida, pero non damos descontado. De vez en cando, pois, se hai alguna luz, alguna participación no Campeonato de España, como hai un par de anos que se venís,
alguna regata na Traíña, pois hai dous anos tivemos actuacións moi boas, e despois veñen épocas que, bueno, pois hai que pelear, hai que estar aí. Para nós é un éxito enorme o ser capaz de estar ano tras ano aí ca Traíña, non? Porque a xente que veñe este mundo de remo sabe o difícil que é o feito de ter unha Traíña no mar. Es que en principio era en mitad de temporada, pero ahora por un mes de febrero más intentar sentar a Traíña para sacar agua. Y después todo de mes ir creciendo un poco. Teníamos problemas de gente y sabíamos que teníamos a disponibilidad de 7 souvenirs, intentar sacar más que no esas rapaces o más. Un poco por veteranos, se sentía que fuimos de año anterior que teníamos continuidad y algún mes que se podría juntar. Intentar sacar a Traíña. Y bueno, yo al final conseguimos y las expectativas están cumplidas. Un proyecto, si en principio era de 5 años, ahora que pasan en 10 años o mejor, y que crezca y que dentro de 10 años, pues si hay una continuidad en la línea de trabajo y las cosas están claras en 10 años y sigue trabajando bien, pues es posible que el club esté luchando como está luchando ahora los clubes cuando se ven en medio grado de estado, ¿no? Que son un poco, por ejemplo, en la liga, que están ahí arriba. Nos este año contamos con patrocinio de Ascensa y de Jojo Noroeste, son nuestros patrocinadores. Después tenemos pequeñas empresas colaboradoras, pero los patrocinadores principales de nuestro premio este año son Ascensa y Jojo Noroeste, los cuales quiero aprovechar la ocasión para agradecerle el esfuerzo que fan y la colaboración que están teniendo con ellos. Es fundamental, tanto a nivel social do povo, que sepan o que facemos, como a nivel de abrir as portas nas empresas para poder acabar esos 4 pesos que nos falta para o día a día. Ahí quedaban las verbas de Daniel Vázquez, o adestrador da Puebla, o viño confirmando que falábamos antes, ese proxecto a longo prazo que teñe no club de Remo da Puebla, as facultades para sacar a Traíña ao mar, unha tripulación, unha mestura entre xente moi xoven e xente moi veterana. Confirmamos os tempos en metade de regata, o Uso continúa a marcar o mellor crono de os 9 participantes. De momento está en Omar, de 0-7 para Poruso, de 16 con Esquilana y de 5 de fila de Cata, en la segunda tanda. En la tercera tanda, con el Ferrol piso de 17, con mayor tiempo, Nova Leira y Alex marcaron. Estoy fuera, Paco. Que se confirmou no vídeo que apuntábamos nós antes, non? Parecemos gurús. Pero bueno, é unha tónica común en todos os clubs, non? As dificultades que temos para sair, as dificultades de buscar patrocinadores, e a ver si axuda a retransmisión da regata de televisión para que os patrocinadores veñan ao remo, se potencie, que todo o mundo o coñeza, que sepan, que saiban o que significa tamén o único deporte autóctono galego que temos, galego do Cantábrico, pero bueno, tamén galego, non? É o único deporte autóctono que se practica en Galicia. Eso creo que lle ten que dar un valor especial a este deporte. Mirando xa este Ares, Coruxo, en primeira posición fixo a Cabana, si, primeira. Ares e Robaleira, nesa terceira quenda, están achegándose xa a liña de meta. Sí, ben destacado. Destacado Puebla, un remar fácil, largo, tranquilo, saben que van primeiros, a súa loita ahora está contra os da outra tanda, pero tamén ao mesmo tempo ven que é difícil pois pasar a alguén da outra tanda, os puestos están bastante delimitados. Entón, teñen o complicado, a verdade que eles controlan a súa tanda, fan o que teñen que facer, sempre que ganen a súa tanda, para eles é un éxito, non? Se meten a proa, se deixan atrás a algúns da outra tanda, pois xa é unha vitoria, aparte dun éxito. Non se van noter complicado porque os tempos da Puebla están un poquinho longe, agora nos comentamos dos que marcaron a terceira virada as outras 6 embarcacións, entrando xa a Carmela.
a Traíña da Puebla en primeira posición nesta primeira quenda. Sí, e ollo porque as Xubias... Sí, unha loita, parece que as Xubias pois quer olvidar o mal papel de onte. Foi a máis, está lle dando guerra a Rianxo. Penso que se vai a colar Rianxo por sí, nada, por medio problema. Barco por, dous, por menos de un segundo. Pero a verdade é que non se deixou ir e loitou hasta o final. Boa regata, boa loita. Isto foi emocionante, a Liga, ainda que sea polos postos de abaixo. Vemos que os clubs pelean hasta a última palada, non? Antes foi Rianxo e Puebla, hoxe foi Rianxo e Xubias, e bueno, a emoción é boa, é espectáculo. O nivel non é o da primeira ou da tanda boa, pero bueno, pero para o aficionado esa emoción é o mismo, e a verdade é que é un espectáculo interesante. Pois Rianxo que se volveu a colar por diante das Xubias, que continuará a ser pechacancelas desta liga ao final desta xornada. A Xubias terceiro, a Carmela da Puebla, que rematou en primeira posición nesta primeira quenda, cando se están achegando xa a liña de meta os participantes na segunda quenda, con Coruxo moi por diante de Esteirana e Vila de Cangas. Coruxo que, como te dicíamos antes, marcaba os mellores tempos na terceira liga dos nove participantes. De momento, por lo tanto, Coruxo está se confirmando un pouco a evolución, ¿no? Como estábamos antes tamén, está se confirmando que Coruxo vai a máis, está se confirmando que Coruxo xa non é o Coruxo do ano pasado, que teñe un proxecto marcado, e ao longo desta temporada estamos vendo como cada fin de semana que pasa pois están se facendo máis fortes e ora están dominando con claridade esta tanda diante de embarcacións como Esteiro e Vila de Cangas. Tamén boa regata hoxe de Vila de Cangas, olvidando a decepción, esquecendo a decepción de onte, pois subse sobrepoñer e marcando o mellor tempo desta tanda. Pois Coruxo que marcou o mellor tempo en liña de meta. En primeiro lugar, segundo Vila de Cangas e terceiro Esteirana. Bueno, mirando aquí un poquinho os tempos da terceira, na terceira virada, non sería descabellado pensar que Vila de Cangas con 15:37 poida colarse tamén por diante de alguna embarcación da terceira quenda, porque vemos que Ares ou Cabana, a Cabana marcou 15:32, 5 segundos mellor que Vila de Cangas, pero que Ares piso 5:36 e Robaleira 15:36 e Robaleira 15:43, 6 segundos peor Robaleira que Vila de Cangas. Por tanto, haberá que ver os tempos que marcan en liña de meta as traíñas desta terceira quenda, ese alguna dende atrás pode colarse. O que é seguro é que Coruxo vai ser a mellor das nove que de momento saíron o mar. Sí, si non pasa nada e non se produce unha reacción por parte de Cabana fora do normal, parece ser que Coruxo vai a ser o mellor dos nove, non? O mar que hai hoxe tampouco é moito mar para a reacción. Non hai marxen de reacción. A igualdade é máxima e non hai marxen de reacción entre tanda, non? Os equipos dando todo, van ao límite, están ao máximo, están nun momento xa de temporada onde xa todos están nese punto da pirámide que todos os adestradores queren, é o momento da temporada crucial para moitos, e agora non van a ter despistes, non van a fallar dunha tanda ou dun longo a outro. Os tempos que se marcan xa na terceira ciaboga van a ser casi sempre os tempos definitivos, non? As posicións definitivas. Loita boa interesante tamén entre Ares e Cabana. Ares e Cabana, sí. Ares que pouquinho a pouco foi sacando segundos terreo a Robaleira. Están empatadas a tempo no primeiro e na segunda virada, pero agora entrando en liña de meta vai ser a Cabana. Pero un segundinho por diante de Ares. Recortoulle tres segundos. Recortoulle tres segundos neste longo. Sí, porque eran catro os que lle sacaba na terceira hacia boga. Aquí sí que se quedou máis descolgada foi Robaleira, que agora mesmo fai entrada en liña de meta. A ver se podemos confirmar os tempos oficiais, tanto antes, se xa posible. Bueno, que creo que antes de que nos pasen os tempos, o que creo que penso que está claro é que Coruxo foi o millor dos mortais, non? Ahora veñen os inmortais, ahora veñen os galácticos. Nesta liga parte para o resto dos clubs, pois Coruxo parece ser que está demostrando
que é o máis forte nestas últimas regatas? Pois, mentres nos pasan eses tempos, mentres se van colocando os equipos para tomar a saída na cuarta quenda hoxe, nos vemos un vídeo sobre un dos equipos máis xóvenes e máis regulares que de cantos esta campaña, de cantos están actuando na Liga en esta campaña, que o Club de Remo Vilaxoán. Creo que somos inferiores a nosotros. Una grata sorpresa que estén ahí, ven, en la segunda tanda, como digo, de sextos, de séptimos, pero a poco de dar el paso a primera. O equipo sigue sendo o mismo ano pasado, dai dous anos, claro que aos 60 xoven, pois os anos repercuten na experiencia, os chavales cada ano pois sintense mellor. Con respecto ao ano pasado tivemos 4 baixas, e tivemos as altas, os juveniles que van subindo, o equipo que temos, altas importantes de fichaje, então non temos esa capacidade para as virtudes, a ilusión, as ganas, o carácter dos entrenos, a ilusión dos chavales. Sigue habiendo rapaces nuevos, muy nuevos, que quieren seguir el camino de los ya más veteranos. Entonces, considero que está bien. Seguimos trabajando con la base, que es el principio del club, es la filosofía del club. Ahora, el resto ven por mí. Tiñamos o Club de Remo Vilaxoán, que vai actuar no carreiro número 4 hoxe nesta cuarta quenda, xunto a Náutico de Vigo, que vai no facer polo 1, Mecos polo 2 e Perillo polo 3. A embarcación de Vilaxoán, que onte foi décima no peor resultado dos Vila Garcians en toda a liga. Aí temos xa os resultados xerais provisionais. Coruxo marcando mellor tempo, 20:48, 10 segundos mellor que Vila de Cangas. E finalmente métese en segunda posición Vila de Cangas na xeral provisional, Cabana terceira, Ares, Esteirana, Robaleira en sexto lugar, Puebla sétima, Rianxo oitava e en último lugar a embarcación coruñesa de Axubias. Bueno, meténdonos en esa cuarta tanda, quería comentar contigo, bueno, unha das cousiñas que máis me chamaron a atención do que decía Gelota Arriba, adestrador de Vilaxoán, que decía que son inferiores a Mecos, pero que se ven superiores a Perillo. Normalmente, perdón, Anxo, sí que estiveron quedando por enriba, excepto aí tres ou catro regatas, pero que onte Perillo meteulle 6 puntos a Vilaxoán e esa segunda posición da xeral tampouco está tan clara. Non, a verdade é que estábamos dicindo que moitas as últimas retransmisións que Perillo era un equipo que iba a máis, que se lle está notando moito a man de Beni, pero eu tamén creo que Gelo moitas veces xoga o despiste.
Eu conozo un pouquiño só a Gelo e eu sei que aínda que el quer ser realista no fondo pensa que lle pode meter a proa a Mecos. Con respecto a Perillo, pois eu creo que sí, que el vese superior, pero a mellor agora xa non se ve tan superior como se vía antes. Repetilo e reafirmalo, pois sí que a mellor lle dá autoestima aos remeiros suficientes, pois para que non sea así e que Perillo non se lle acabe colando nestas últimas cinco regatas que quedan, non? A verdade é que Vilaxón está sendo bastante regular tamén. Está aí neste sétimo posto, unha cousa así similar a Cabana, que é raro que baixe, pero tamén é raro que suba. Pode subir un posto, non sei se dous en algunha ocasión, pero que sí que se está mostrando como un equipo moi regular. Eu penso que Gelo ahora quer deixar claro diante dos seus remeiros, pois, estamos por diante de Perillo, jugamos con da temporada e seguimos estando. Ainda que Andelo a mellor ve que Perillo está indo a máis. Non? O efecto psicolóxico, un pouquiño que ten que xogar cada adestrador, sabendo manexando e tocar os fíos que ten tocar e as teclas para que a súa tripulación, o seu equipo, non perda nunca a motivación. Como decía Anxo Vidal, Vilaxoán foi esta temporada moi regular, sempre sexta ou ben oitava. O sexto ou oitavo foron os postos que manexou a Traíña Vila Garcián ata a regata de Vigo, o Teresa Herrera na primeira xornada. Foron sétimos, na segunda sextos, e onte o seu peor resultado de toda a temporada foron décimos. A imaxe esta parece que Mecos non é moi fiable, pero dá a impresión de que Mecos pola 2 pois está sendo proa de regata, Vilaxoán pola 4 tamén está aí. Pero bueno, o que ten hoxe esta tanda para min é que ser tandas de 4, pois aquí temos a Náutico. A inclusión de Náutico. A Náutico aquí. Que ao mellor xa estamos, ojalá, non? Que non se repita o de sempre, a da dictadura que falábamos de Meira Amegrove, que se colou un cabo tamén por aí. No, que sea un equipo como a Náutico desde esta tanda, pois que quen se poda levar a bandeira por donde... De todos os xeitos, Náutico está mostrándose un poquinho máis irregular, bueno, peor, nas últimas regatas. Foron cuartos no Teresa Herrera na primeira xornada, pero que na segunda caeron ata o sétimo lugar, e onte, perxudicados, eso sí, tamén un poquinho polas condicións do vento, tamén caeron a sexto lugar, e perderon onte o cuarto posto da xeral en favor de Cabo de Cruz. Sí, a verdade é que está indo a menos. Eu creo que ya está se lle facendo un dos clubs, igual que Perillo vai a máis, Náutico está se lle facendo longa temporada, non? Tuveron problemas xa para salir, tuveron que recurrir a esa fusión entre Muros e Náutico para poder completar a Traíña, e penso que están tendo dificultades pois para adestrar, non? Entre Vigo e Muros hai moitos quilómetros, e supoño que pola semana está se lle facendo moi duro adestrar. Sei que están quedando en Rianxo porque os estou vendo, pero un equipo que si quer competir nos nivel superior na Liga dos Inmortais, como apuntábamos antes, non se trata solo de ter bons remeiros, trátase tamén de ter o equipo pulido, todo conxunto, o mínimo detalle. Non se pode deixar nada á improvisación, ten que estar rasto ao máis mínimo detalle pensado, tanto se trate de pesos, de palas, de envergaduras, de si a traíña vai moi emproada, moi empopada, e todo eso ves ao longo da semana. Non quedo dous días para adestrar nos todos xuntos a mitad de camiño, pois ao mellor non é suficiente. De todos xeitos, é unha tripulación que ten moitos pilotos a bordo. É unha regata boa, pois poden ater e poden ser sorpresa. Vamos a mirar hoxe que batalla lle presta Mecos, que estuvo ante a punto de levarse a bandeira, estuvo moi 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 cerca. De feito, na última virada, pois creo que tiña ao mesmo tempo que Negrove, pois claro, pouca cousa que se plaba antes, pois Negrove e tipo de 6 segundos. Bueno, a ver, hoxe esta tanda é unha tanda onde xa hai galácticos. Está Perillo, está Náutico, está Mecos, e despois está Vilaxoán, que o quere ser. Primeiro que vira... Perillo pola 3. Non, Vilaxoán pola 4. Vilaxoán pola 4, sí, pero sale antes pola 1 Náutico. Náutico de Vigo. Parece que entrou moi aberto Vilaxoán, sí, que é un dos que quer ser galácticos, como penso que o van a conseguir un par de anos, e a verdade tampouco.
Sí, pues entraba un poquillo por día ante Vilaxoán, pero luego saía por detrás de Náutico de Vigo, incluso de Mecos, que viña un poquillo más retrasada que a embarcación adestrada por Arturo Abruñedo y patrocinada por Alejandro Cerviño. Lo podemos ver en esta primera ciudad, en esta frente que hemos hablado, porque ahora en esta segunda, se rompe la regata, pero sí que creo que se debería romper la regata, a ver quién lo aguanta. Náutico vaya a intentar meterse ahora en esa prueba de regata. Vamos a saber si Perillo y Juan actuación de 11, pero sí, pues Ale está motivado. Ya empezamos a la regata con la carrera número 4, estamos tirando todos, pues para darlo todo, ¿no? Para que no pasara de 11. É un acto donde todo equipo, pues, como diría eu, xura diante dos, ou promete diante dos seus compañeiros que non vai a arriar en ninguna palada, que vai a ser a intensidade sempre a máxima e que non se vai a deixar ir, non? E aí notase moito a bandeja de Lotarrillo, porque non só é o adestrador, senón que é un verdadeiro líder. É donde todo o mundo crea en eles, en el. Desde o Alevín que acaba de entrar no club hasta o senior que leva toda a vida, todo o mundo crea en él, crea na súa traxectoria, crea na súa man, crea no seu saber, e cree os resultados das categorías inferiores e a evolución que está dando a Traíña nestes últimos 3 anos, así o demostran. Xa era unha peza moi, moi importante en Nomecos, que foi su campeón de ACT, que bueno, tantos éxitos colleitou. Sí, era un remeiro fundamental nese bloque, non? Estábamos falando co chamaba Joseba, o actual adestrador de Castro, Nomecos onde remaba Callón, tamén como o remeiro de Pedreña, bueno, moita da xente que ahora mismo está pois polo Cantábrico, está nesa tripulación que eu creo que nos últimos anos a tripulación que houve en Galicia, incluído este ano, non? Que tiran esta facendo unha gran temporada na ACT, pero aquela tripulación creo que ganou 2 ou 3 bandeiras. Estuvo aí na Concha, a verdade é que é unha das mellores tripulacións que tuvo Galicia nos últimos anos, tirando de José do 96, 97, pero bueno, falo na época xa ACT. Temos os tempos confirmados oficiais da primeira virada nesta cuarta quenda. Vilaxoán e Náutico de Vigo que marcaron o mesmo tempo, pero como vían en pantalla, Náutico de Vigo saiu un poquinho por diante da embarcación Vilagarcía, pero como digo, mesmo tempo, 4:38 para as dúas embarcacións, 4:40 para Mecos e máis retrasada Club de Regatas Salgado Perillo, que fixo un crono de 4:44. Perillo que onte foi a grande sorpresa, non? Perillo que onte meteuse cuarto, un pouco beneficiado, penso que polo vento e pola climatoloxía, pero, como comentábamos, un equipo que vai a máis, un equipo que se está notando a man de Beni Silva. Beni Silva que, por o que din os dimes diretes do muelle, dos portos, parece que para o ano ten ofertas de outros clubs, donde outros equipos galegos parece que queren contar cos seus servicios, e donde este ano pois está deixando a súa impronta na tripulación de Perillo. A embarcación de Perillo que oitava na xeral, intentando meterlle aí un poquinho de presión a Vilaxoán, que ocupa o sétimo posto. Ahora mesmo hai 7 puntos de diferencia entre ambas na taboa. Vilaxoán 129, 122 para Perillo, xa máis lonxe o sexto lugar de Mecos, que suma arestora 150 puntos. Non vou ser eu o que lle meta presión a Vilaxoán. A verdade é que Vilaxoán dou unha Traíña, estou falando, non? Dou un cambio moi, moi, moi grande do ano 2008 ao 2009, subindo do último posto que quedou no 2008 ao 2009, que se colou sétimo. Este ano parece que ser que vai a repetir sétimo. A verdade é que a evolución é magnífica, pero non lle quero meter presión, pero penso que para a próxima temporada teñen que dar outra volta a rosca, porque senón parece que o proxecto non vai a máis. Eles teñen capacidade para ir a máis, non? A línea entre o fracaso e o éxito é moi, moi, moi delgada, moi, moi fina. Pois aí temos xa virando
Mecos meteu na regata. Náutico de Vigo e Mecos prácticamente a par, un poquinho por diante, iso sí. Náutico de Vigo. Cede un pouquiño de cara a Mecos. Pois non foi tan boa a virada de Mecos. Vilaxoán en terceiro lugar. Iso sí, os Vila García, os de Gelo Tarrío están deixando por detrás. Viradón de Andrea en perigo, hai que destacar, viradón de Andrea. A verdade que ven un pouco rezagados, pero unha moi boa virada. Parece ser que a loita vai estar entre a 4 a 1 e 2. Náutico, Mecos e Vilaxoán. Un poquinho máis retrasada se mella agora Vilaxoán. Mecos aguantando aí o tirón de Náutico de Vigo, que supoño que tamén moralmente. Oxe, que precisamente hai 5 quendas. Eles que están acostumados a seguir sempre na última e que onte perden ese quinto lugar da xeral. Oxe, aquí hai só 4 carreiros, teñen que sair na penúltima tanda. Tamén moralmente supoño que foi un golpe que lle meteu aí cabo, ¿no? Eu penso que eso doe, ¿no? Eu creo que hoxe queren se reafirmar de que o seu sitio non é este, ainda que a clasificación o diga. Sí, os primeiros que queren o demostrar, que queren demostrar que o seu sitio é tanda boa. Hoxe queren ser prova de regata e queren dicir a os outros perillo a perillo de eso de todos os xeitos. Penso que Mecos tamén debe estar motivado por verse ao lado de Náutico. Para eles tamén debe ser un aliciente, que para eles é máis para Perillo e Vilaxoán, que lle poden gañar a alguén da tanta boa. Sí, moitas veces incluso Mecos, non foi en todas, pero en algunha regata sí que se sentiu un poquinho só, ¿no? A miña opinión é que Mecos é un equipo que está pensado, está conformado, pois, para ganar bandeiras. Hubo moitas na que foi prácticamente fixer un contrarreloxo, porque non tiñan prácticamente rival. Sí, pero ainda así, quitando, creo que o caso do Grove, que desde a tanda dúas colouse onte tamén, que debido ao tempo, ao vento, tamén se colou terceiro desde a tanda, desde a penúltima tanda, estalle costando aguantar o pulso, o nivel dos da tanda boa. Eu creo que eles é unha tripulación, é un club que está pensado, pois xa non digo para ascender, pero sí que está pensado despois da campaña do ano pasado, pois para dar o máximo e loitar polas bandeiras, como pode estar a Megrove, Meira, Cabo, Chapela, nese mismo nivel. Este ano, pois, vironse un pouquinho sorprendidos e coido que este non era o posto que se esperaban. A verdade é que é unha plantilla con moita, con dous, tres reforzos de calidade, dous ou tres tíos que eu conozco de cando estaban en Cabo, que son tíos que en teoría lle deberían aportar moitos vatios e moitos quilates a embarcación. Non está sendo así, e ao mellor ahora empezan a entrar as dúbidas. Pois de momento Náutico de Vigo en metade de regata marcando o mellor crono, 9.53 para os discípulos de Arturo Abruñedo. Un segundo por detrás para o crono o club de Remo Mecos, 9.54. Terceiro Vilaxoán, 9.57, un poquinho máis retrasado, 4 segundos perdendo con Náutico, 3 con Mecos. Esa máis por detrás, marcando un crono de 10 minutos, 8 segundos, o club de regatas Salgado Perillo. Ese crono de 10.08, que peor que o de Coruxo. Estamos mirando o único club, a única traíña das 9 que se arremataron, que supera o tempo de Perillo. Pero como dicimos, Coruxo meteríase hoxe tamén aí entre os mellores. Vamos a ver se aguanta os últimos longos, ¿no? Se le fixe moi largo a segunda mitade da regata Coruxo, pero bueno, a mitade de cara de regata, pois está a altura dos mellores. Pois en disputa a cuarta quenda da 28ª bandeira Concello de Moaña, que este ano volta o calendario da Liga Galega de Traíñas, despois de que o ano pasado estar Meira e Tirán na ACT, pois disputouse para esa liga. Sí, estamos nun sitio, non, que se respira ao remo, o remo tamén é rivalidade, unha rivalidade sana entre dous clubs da mesma localidade. Te imagínate unha localidade como creo que 20.000 habitantes, como ten Moaña, con dous equipos de Traíñas, incluso tres nos anos 80, que había San Juan de Tirán, Remedios de Tirán, despois funcionaron, se fundaron a Sociedade Deportiva Tirán.
tres clubs nun pobo de 20.000 habitantes, cando Vigo e Coruña pois teñen un ou dous como Coruxo e Náutico. Mirando o Náutico de Vigo por diante de Mecos. Parece que rompeu a regata xa Náutico nese terceiro longo, parece que xa defineu a súa posición, meteule 6 segundos a Mecos. 6 segundos case 7, Vilaxoán. Vilaxoán acaba de entrar moi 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 aberto nesta terceira virada, pois eu creo que perdeu todas as opcións de disputar a segunda plaza a Mecos, non? Está máis por detrás Perillo. Na regata con Coruxo. Está remando ahora mismo contra Coruxo, o que ganou as outras tres tandas. Se esos tempos oficiosos que din que Náutico de Vigo marca 14:54, sería o mellor tempo de cantos se teñen pois parado nesa terceira virada. Arestora, Náutico de Vigo por diante na terceira quenda, na cuarta quenda hoxe. Por diante de Mecos, segundo, Vilaxoán, terceiro, a 4 segundos de Mecos. A ver esa loita entre os groveses e os vilagarcians. E por detrás, o club de regata Salgado Perillo. Ahora, Náutico está remando, da impresión que está remando el solo, non? Está remando en contrarreloj, non sabemos si vai a ser suficiente pois para loitar e ganar algún posto e recortar ya Cabo. Porque onte levaron un pau, Cabo xa foi moi boa regata. Meteuse segundo e puxose por diante na clasificación xeral a Náutico e acertouse a chapela. Entón, eu penso que ese Náutico ten que estar, pois, como diría, de unha forma suave, ten que estar pensando rabioso, sí. É a palabra, para intentar pois recuperar algo do que perdeu antes, non? Non son os únicos Náutico de Vigo que teñen que estar preocupados por dicir algún xeito do nivel que está dando Cabo de Cruz. Tamén oído Camegrove e Meira nese seu deseso por seguir ganando bandeiras van ter en Cabo de Cruz. Sabremos despois a ver como está o Cabo de Cruz e como está o resto, pero nas últimas regatas Cabo está rematando a liga a nivel excepcional. Xa despois do Teresa Herrera do campeonato galego que estiveron fallando a grava. Dúvidas a principio de temporada, as primeiras regatas, pois a tripulación non daba o que o adestrador queria, ou non estaba suficientemente afinada, pero últimamente vemos que un club desde o campeonato galego que volve a juntas ti, que está indo a máis, ganou a regata de Teresa Herrera a segunda xornada, onde estuvo a nada, a medio barco de ganarlle a Megrove, non? Pero unha cousa, o que comentaba onte con Mario, o presidente do Remo Cabo de Cruz, non? Que pena, gano unha regata e non ganamos la bandeira. Bueno, a mí dame igual, porque os chavales están indo a máis, están contentos, están moi motivados, e para eles está igual. E para ele é suficiente. Seguramente con os xareiros, os aficionados, pois que dirían que tamén fora a bandeira para Cabo da Cruz. A última bandeira do Concello de Moaña, que está en poder de Castro Urdiales, porque ano pasado, como decíamos, esta bandeira foi para, bueno, disputouse na Liga ACT. Na primeira xornada venceu Castro, na segunda venceu San Pedro. Tirán fora novena, o ano pasado Meira un décima, e na segunda xornada Tirán décima e Meira un décima. O ano pasado que tamén se disputou aquí o campeonato galego de Traíñas, que venceu Tirán precisamente por diante de Meira e de Mecos, que rematou terceira. Este 2010 tamén houve aquí a regata da ACT, non a bandeira con Cedo de Moañas, e a Ría de Vigo na que venceu Costape por diante de Urdaibai e de Tirán. O día siguiente tamén a bandeira, outra bandeira que se disputou aquí da ACT, onde está a gran polémica da foto finis, onde Tirán a mí dá unha impresión que entra por diante de Orio, ele se levaría a bandeira diante de Orio e de Pedreña, ao final ganou o terceiro, ganou Pedreña a bandeira desde a outra tanda, e a igualdade na ACT é máxima, e a bandeira tú elevou unha Pedreña pois dunha forma moi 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 dubidosa. Pois o último vencedor na Liga Galega de Traíñas desta bandeira foi precisamente o club de Meira. No 2008 venceu Meira, tamén o fixo no 2006, entre medias Tirán, tamén un club aquí local, gañou no 2007.
para irnos a topar a un club que non fose Moañés, que vencer aquí temos que ir ata 2005 cando venceu a Megrove, hoxe unha das favoritas aquí. E vemos a entrada en liña de meta, efectivamente, Náutico de Vigo, que vai ser a vencedora desta cuarta quenda. Vamos a ver se lle chega para colarse ya algún dos tripulacións da tanda boa, ou se pola contra, pois non é suficiente o que acaban de realizar. Segunda que entra Mecos. En terceira posición que vai entrar Vilasoa. Finalmente non houbo cambios con respecto aos tempos marcados a orde na que entraran na terceira virada. En último lugar nesta cuarta quenda, en cuarta posición, entra embarcación patroneada por Andrea Montero a Santa Leocadia de Perillo. E antes de repasar os tempos serais, finais, provisionais, e antes de adentrarnos na quenda de honra, pois antes de que chegue o prato forte da mañá, metémonos tres minutiños no só do club que atúa hoxe aquí como local, o máis laureado na historia deste deporte en Galicia, a Sociedade Deportiva San Bertolomeu de Meira.